Desde o inicio do actual mandato municipal se foron sucedendo un tras outro cada vez que houve vontade por parte do goberno municipal de chegar a algún tipo de entendemento e de dialogar e que se concretan en máis de 11 millóns de euros condicionados polo Partido Socialista nas sucesivas aprobacións de orzamentos e de modificacións de crédito e que se concretan sobre todo en obras que estamos vendo e que veremos ao longo dos próximos meses que nacen do Partido Socialista. A primeira e unha das que máis orgulloso me sinto evidentemente é a renaturalización e a recuperación do río dos Gafos en Campolongo, unha obra na que o Partido Socialista traballou os 4 anos anteriores para lograr financiamento, para lograr os proxectos, en definitiva, para transformar esa bella aspiración nunha realidade que está a piques de comenzar. Tamén teimamos e loitamos contra vento e marea e contra o resto de forzas políticas por construir en Valdecorvos esas balsas de inundación natural que evitasen as inundacións na rúa Padre Fernando Olmedo que este ano novamente tivemos que volver a padecer. Tamén unhas balsas de inundación natural que ao final van ser unha realidade porque están incluídas xa nos orzamentos da Xunta de Galicia, porque o Concello de Pontevedra asumiu que era a solución máis acaída para evitar ese problema e que nos van permitir ademais renaturalizar e recuperar todo ese espacio verde en torno ao rego de Valdecorvos.